As viaxes do programa Elixe Galicia volverán a partir do 30 de maio. A Xunta de Galicia reactiva esta iniciativa da que xa se formalizaron o 18% de prazas previstas para este ano, unhas 1.800 das 10.000 que se comercializan a través de axencias de viaxes. Con 4 modalidades distintas, a visita á natureza, a visita á costa, o que estamos aquí hoxe, unha das visitas que está neste programa é a visita a Combarro, os balnearios e, por suposto, o patrimonio cultural. Son estadías, dependendo do que elixamos, pois de fin de semana, tanto o patrimonio cultural como a natureza, e despois de 5 días de duración, pois os balnearios máis a costa. Elixe Galicia está dirixido aos menores de 30 anos, ás familias con fillos menores de idade e os pensionistas maiores de 55 anos. Esta segunda convocatoria desenvolverase ata o 15 de novembro, coa excepción do período comprendido entre o 21 de xuño e o 10 de setembro, pontes e festivos. Un dos requisitos imprescindibles é aquela persoa que sexa dunha provincia pode elixir as propostas das distintas provincias e non da súa, excepto en aqueles en aquelas ofertas onde non exista as modalidades distintas, pois sí que podería estar na súa provincia. A Xunta calcula que o programa suporá unha inxección directa ao sector turístico de preto de 3 millóns de euros neste ano. O Goberno autonómico financia o 40% do custo das prazas, ata chegar aos 1,3 millóns de euros. Non só que veñan os de foranos, sino cos que estamos aquí, que queden aquí, porque Galicia ten moito que ensinar, ten povos como este, como Combarro, que é unha das xoias que temos dos povos mariñeiros, temos interior, temos costa, temos gastronomía e temos, sobre todo, grandes profesionais. Dende Turismo de Galicia destacan que todas as propostas de Elixe Galicia cumpren con todos os protocolos anti-Covid. Este programa sumase a éxitos a iniciativa do bono turístico posta en marcha dende a Xunta. Entre as dúas acadan os 10 millóns de euros destinados a reactivar o sector.